María Pastora? Pois é que estamos aquí na Barquiña, esta zona nos veciños chamámoslle a Punta. E nesta zona máis ben que estamos encontrando é moito cristal, plástico algo pequeno, e pois hai moita lata, tipo refrescos, metal, bueno, a típica goma de zapatilla, que nunca falta, máis ben é o que hai nesta zona. Nós somos da Sanove e o que máis encontramos son plásticos, microplásticos e todo eso, que é o que máis hai. A parte deso, pouco máis. Pouco metal e nada, plásticos, sobre todo plásticos. Cristal apenas hai nada. Textil, nada. É plástico todo. Casi todo plástico. Plástico máis pequeniño. Microplástico. Digo estas cordiñas, pero máis microplástico. Removes. Mira, non ves, mira. Porque aquí remexemos o que máis aquí debe ser que debe vir arriba, non sabes, a agua, debe ser o recuncho. É microplástico, máis temos é microplástico. Só collemos moito. Podes puxar na reciclar, anotando. E vai un día en testar en 50 euros. E vai, eso, e vai en testar. Claro, porque aí abaixou o lumbo, carallo, non me chamou ninguén, non, para que yo puxera. 10, 11, 12. Este xa non pode. 12. 14. Plástico. 28. 39. 40. Este tamén, 25. 26. Aquí estamos encontrando plastiquiños pequenos, toallitas moitísimas, bueno, algún cristal, metálico, vamos a latas de bebida, é o que estamos encontrando. Pero hai moito plástico pequeno tamén, aparte. Por aquela zona hai máis botellas de plástico, de cristal tamén, algunha cerámica, é ese. As latas no metal, aparte, veis aí ao lado que xa vou a coller o que si estás collendo plástico, que outro que colla ese tipo de cousas. Onde quedou? Cos'è? Io al lato. Guardate, paletta nuova. Fango. Ahora se agua a contar, la botancha. Poñede aquí porque non estamos servindo. Vale. Por lo menos como pequeno tal, por aí vamos.
así o peso todo. ¿Dónde vas? ¿Me pisas? Quedé a medio camino. Sí, de ahí presa. Toallitas. Desta vez veñen así. Non cae. Pois que vai aí tamén, No lo levanto. Que ela non comeu para comer as caixas e dúas e dices que tiña me parecido como estrella que agora temos a porta chea. Che